Ola, cascarelleiros. Ando a corrixir exames e dinme de conta de que os meus ben queridos alumnos non teñen claro o xénero do substantivo fin. É un substantivo masculino ou feminino? Pois ben, en realidade, ambos son correctos se axustamos o xénero ao significado que lle corresponde a cada un. Por unha banda temos o fin, que é o obxectivo que nos propoñemos a hora de facer calquera cousa. Por exemplo, falei contigo co fin de que participaras no negocio. E pola outra banda temos a fin, que é o remate de algo, o final, que tamén é correcto, e que tamén ten os dous xéneros. Podemos dicir o final ou a final, como imos ver agora no exemplo. A final do campeonato será na fin de semana. Como consideramos normalmente a fin de semana como o remate da semana, pois neste caso sería feminino. E máis nada, agardo que con isto xa non confundades esta palabra ou polo menos esteades máis preparados para non confundila. Graciñas a todos.